A nosa campaña, dende logo, será unha campaña con dúas características que a mí me gustaría subliñar. A primeira, a da humildade. Dende logo, o Partido Popular, na súa xestión, puido cometer erros, todos os gobernos cometen erros, pero hai que ter humildade para saber rectificar erros que se cometen, humildade para falar coa xente, explicarlle que, dende logo, o país en xeral está moito mellor que hai 4 anos. E despois, cercanía. A nosa ponencia política, que aprobaremos, por certo, a próxima semana, establece novos canles de participación onde se implicarán moi decididamente todos os cargos do partido. A cercanía resulta un elemento esencial. Esta campaña introducirá novas fórmulas tamén, tal e como se din na ponencia política, para que a presencia dunha gran maquinaria como o Partido Popular de Galicia poida estar en cada cidade, poida estar en cada pequeno concello, en cada aldea, en cada esquina, en cada recuncho de Galicia. O que sinto e o que sinte o Partido Popular de Galicia, esta é a moción da vergoña. É unha vergoña que dous partidos políticos, despois de todo o que se dixeron entre eles, sexan capaces de acadar en despachos unha moción de censura cando nin siquiera teñen transcurridos 100 días dun goberno provincial. Creo que nunca os motivos escuros, as adaptacións, os cargos, as adaptacións, os intereses poden estar por riba de o que opinan os cidadáns. E, dende logo, creo que a transparencia debe estar por riba destos acordos que, xa digo, non responden á normalidade democrática. Teño que dicilo, porque, dende logo, non permitirlle a un goberno gobernar durante 100 días non ten precedentes dende un punto de vista democrático. Thank you.